Así de enérxicos e de rotundos se mostran os nenos de infantil e primaria da Capela. Esta escola sería unha das damnificadas do CRA de Rianxos e os recortes previstos pola Consellería de Educación para o vindeiro curso van adiante. Algo que nin os profesores nin tampouco os pais están dispostos a consentir. Pelexando para que non se produzan os recortes, para que non se produzan as supresións que están bueno, a piques de darse, porque sería unha situación preocupante e o CRA en xeral estaría en peligro, non? Por iso usamos moito escola rural en peligro de extinción, o CRA está en perigo porque realmente a Consellería non está apostando por este tipo de educación, non está apostando por este tipo de centros, realmente para eles só somos un número, non lles importan as familias, non lles importan os nenos, e, bueno, a situación é a que é. Estamos totalmente en desacordo coa iniciativa da Consellería e queremos reivindicar eso, que temos unha escola que é un exemplo, que todas ten as metodoloxías axeitadas, ten os ratios perfectos, ten todo o que outras escolas envexan, e collen algo que funciona ben e queren non lo quitar. Entón, aí temos que protestar e temos que facer forza para que iso non pase. Aínda que polo de agora non teñen confirmación algunha por parte da Consellería, temen que os malos augurios vayan adiante, polo que van iniciar unha serie de movilizacións. A primeira delas xa o vindeiro 5 de novembro. Estamos participando todos os xoves nos coles negros porque se están dando máis casos, non, de recortes a nivel xeral, non só no noso centro, entón todas as asociacións, AMPAs, centros educativos nos estamos manifestando un pouco, nós estamos participando con iso, estamos elaborando pancartas, estamos falando cos nenos para que se sean conscientes realmente da situación do centro e cas familias, bueno, temos programada para o día 5 de novembro unha manifestación diante do Concello, porque sí que contamos co apoio do Concello neste caso. Aínda que non todas as escolas do CRA se verían afectadas, entenden que a loita é de todos e desa unión depende o seu futuro.